As aventuras de Minchi. Hola, Minchi, que guapa estás. Veña, sorrí. Outra foto. Pataca. Pataca. A ver, amósame esa foto, a ver. Mira no ordenador. Aí está. Que foto máis fea. Saín horrorosa. Non me gusta a foto. Faime outra. Tira esa a papeleira. Aí vai outra. Outra. Ai, a ver. Estas fotos tampouco me gustan. Tiras todas ao lixo. Pero, Minchi, estamos enchendo a papeleira de fotos que non valen. Xa tiramos moitas ao balde do lixo. Pois, agora que o dis... sí, é certo, sí. Como a miña papeleira que está chea, mira. Vaia! Bo, pero é papel. Non cheira. Ás veces o lixo dos meus donos está cheo e cheira mal. Minchi, pero que criticadora es. Seguro que os teus donos reciclan e levan todos os días o lixo ao contedor axeitado. Todos debemos axudar na casa tirando o lixo no seu sitio. Investigamos. Vale, investigamos. O lixo. Cando algo non nos serve, tirámolo ao balde do lixo. En todas as casas do mundo prodúcese moito lixo. Dependendo do país, entre medio quilo e 1 quilo por habitante ao día. Na nosa casa debémolo separar en varios grupos. Por unha banda, restos de alimentos, aínda que é moi importante comer todo o que a nosa nai nos poña no prato. E pola outra, debemos separar as botellas de vidro e o papel. Algo que contamina moito é isto. Ollo coas baterías que utilizan algúns dos vosos xoguetes. Nunca as debemos tirar. Mellor sempre darllas a unha persoa adulta para que as leve ao lugar axeitado. As baterías abandonadas transfórmanse en residuos moi perigosos que prexudican as árbores e os animais do bosque. O lixo que tedes máis preto, xa sabedes, sempre ao balde axeitado. Buah, que ben! Dani, os papéis tiranse no sitio do papel. Ai. Dani está reciclando. Que fenómeno. Sabes, eu xa anotei todo no meu blog para poder reciclar e tirar moi ben o lixo. Biches que ben o fixo Dani. Por certo, por que non nos cantas unha das túas cancións? Por exemplo, a canción sobre o lixo. Ai, sí. Pero, antes de nada... Minchi, que che pasa, Minchi? Ajá, xogo de Minchi. Ajá, xogo de Minchi. Se como un plátano ou un yogur de cereixa, a monda non vai ao chan, nin a deixo sobre a mesa. Ajá, xogo de Minchi. Ajá, xogo de Minchi. É como un xogo correr ata chegar ata o lixo da tua casa. É o xogo de encestar. Salta, Minchi! É como un xogo correr ata chegar ata o lixo da tua casa. É o xogo de encestar. Oh, yeah! Sorrí, Minchi. Mira no ordenador. A ver... Sí, saiu moi ben! Que ben, Minchi! Genial!